A vulneración dos dereitos das traballadoras municipais é unha constante. Semella estar completamente normalizados salarios de 1.000, 1.100 euros por 40 horas semanais. Isto non son condicións dignas, e os salarios así o demostran. Son os máis baixos comparado con cidades coas mesmas condicións sociodemográficas. Para combater isto, no pleno de outubro, o Goberno aprobou unha axuda social, un fondo de 54.000 euros. Unha boa nova, pero totalmente insuficiente. Un pequeno grande area que non consigue paliar a precariedade das traballadoras municipais. Pola contra, non van ser todo boas novas. A nova praza de vicesecretario vai ter o custo de quitar 27.000 euros en pluses para as traballadoras. Un posto totalmente innecesario cando xa hai 4 habilitados nacionais. Para que vos fagades unha idea, nós temos 4 con 23.000 habitantes, mentres que Vigo ten 7 con máis de 300.000. O sindicato CESIF deixouno ben claro no recurso protestativo presentado. Por que crear unha praza máis cando xa hai 4? Por que non redistribuir as tarefas entre os habilitados nacionais existentes? Quizáis xa é hora de poñer algo sobre a mesa que levamos moito tempo demandando. Reducir máis de 500.000 de euros en festas e garantir unhas condicións laborais dignas. É preciso unha redistribución das funcións e unha reorganización interna. E, evidentemente, uns salarios para vivir e non sobrevivir.